A Xunta convoca 100 millóns de euros dos fondos de transición xusta para a reindustrialización nas zonas afectadas polo peche das Pontes e de Meirama, axudas coas que tamén se busca impulsar o emprego. Esta mañá, a Casa do Peso das Pontes de García Rodríguez acolleu a celebración da xornada Fondos para unha transición xusta, oportunidades de futuro. Nel participou a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, quen aproveitou ese escenario para anunciar a convocatoria das novas liñas de axuda que mobilizarán máis de 100 millóns de euros do Fondo de Transición Xusta para atraer a grandes proxectos industriais e apoiar a PEMES na provincia da Coruña, tal e como sai hoxe publicado no Diario Oficial de Galicia. Esa convocatoria inclúe tanto apoios económicos para grandes empresas como para PEMES. Son 80 millóns de euros en concreto para unha liña de financiamento de proxectos de descarbonización e renovación industrial e despois tamén hai 20 millóns de euros de préstamos parcialmente reembolsables especialmente para pymes. Que o que desexamos e para que está previstas estas convocatorias? Bueno, pois o que pretendemos é que veñan proxectos tractores para estas comarcas, proxectos tractores que sexan capaces de dar a Galicia a estas comarcas o mesmo que deron os proxectos industriais que se tiveron que cerrar. En Meirama e nas Pontes, logo de sufrir o peche das dúas centrais térmicas, Lorenzana reafirmou o compromiso do goberno galego coa reactivación económica destes concellos, pero tamén dos territorios limítrofes. O 50% destes fondos están reservados, en concreto, pois, os dos municipios onde estaban as centrais e outro 50% pois a todas as restantes comarcas que tamén están afectadas e tamén se deben considerar como de transición xusta. Eu aproveito, por suposto, pois para animar a todos os empresarios, tanto da zona como de fora, que queiran vir. Eu creo que falo en nome de todos os alcaldes, alcaldesas e representantes políticos que están hoxe aquí, calquera inversión benvida a calquera destas comarcas. O prazo de presentación de solicitudes é de 3 meses nas dúas liñas para facilitar ás empresas o acceso ás axudas e o financiamento previsto nestas liñas de apoios cofinanciadas pola Unión Europea a través do programa do Fondo de Transición Xusta 2021-2027. O conselleiro de Facenda e Administración Pública, Miguel Corgos, participou tamén nesta xornada e nela destacou a importancia da Unión Europea na realidade empresarial de Galicia. Os fondos europeos en xeral serven para apoiar os investimentos, o crecemento, a innovación, a internacionalización das nosas empresas, en definitiva, novos proxectos que serán riqueza e emprego nos territorios, en especial en territorios como nos que estamos a falar agora mesmo en transición. Nada mellor que escoitar as propias empresas, escoitar as súas necesidades, escoitar as súas experiencias para que nos conten un pouco como poden impactar o apoio destes fondos, como valoran o seu impacto real no crecemento, nos seus proxectos concretos